Resulta, pois, evidente que a monarquía absoluta, a que certas persoas consideran como o único goberno do mundo, é, en realidade, incompatible coa sociedade civil. Ao partir do suposto de que ese príncipe absoluto reúne en si mesmo o poder legislativo e o poder executivo sen a participación de ninguén, non existe xuíz nin xeito de apelar a ninguén capaz de decidir con xustiza e imparcialidade. De aí que se vexa exposto a todas as miserias e a todos os males que se poden esperar de quen se ve corrompido por adulación e investido dun inmenso poder. Sendo os homes libres, iguais e independientes por natureza, ningún deles pode ser arrancado desa situación e sometido ao poder político doutros sen que medie o seu propio consentimento. Este outorgase mediante convenio, contrato ou pacto con outros homes que de xuntarse e integrarse nunha comunidade destinada a permitirlles unha vida cómoda, segura e pacífica duns e doutros. O que inicia e constitúe unha sociedade política calquera non é outra cousa que o consentimento dun número calquera de homes libres capaces de formar unha maioría para unirse e integrarse dentro de semellante sociedade. E iso, e só iso, é o que deu ou pode dar principio a un goberno lexítimo.